Entre xornadas, unha decena de establecementos afectados. A vaga de roubos en Vilagarcía suma e segue. Desta volta rexistráronse 4 novos casos en Vilaxoán, nunha soa noite. Nesta tenda de ultramarinos levaron varias botellas de whisky e tamén lambetadas. De feito, segundo relata a súa dona, que prefire non facer declaracións á cámara, no propio local comeron varias barras de chocolate deixando os envoltorios ciscados polo chan. Ademais, fixeronse coa recadación da caixa. A tenda está situada no Parque Dona Concha e xusto ao seu carón este bar, no que os ladróns tamén accederon. Entraron pola porta traseira situada neste canellón. Chamáronme por teléfono, vino aquí ao local e tiñamos a porta esta de atrás, entraronme por atrás, reventada, e despois cheguei aquí ao bar e faltábame botellas de Valentine's, botellas de Cierpipes, botella de Puerto de Indias, así bebida e máis os 50 euros da caixa reventada. Os ladróns non causaron moitos danos para acceder ao local. Con todo, Sonia reclama máis seguridade na zona. Hai 3 meses que abriu o seu bar e xa se tivo que enfrontar ao seu primeiro roubo. A verdade é que sí, porque, a ver, pois que levamos pouco tempo, eu levo pouquiño tempo aínda e estou moi fuerte, sabes? Outro local no que accederon os ladróns foi o bar de Epi. Leva 28 anos aberto e esta é a primeira vez que sofre un roubo. O seu dono declinou falar a cámara, pero ensinounos algunhas imaxes de como quedou a máquina come cartos e a de apostas deportivas. O seu dono lamenta as perdas tendo en conta que son a come cartos almacénanse normalmente uns 1000 euros. Se todo isto fose pouco, os ladróns culminaron a noite nunha casa deshabitada pero en perfectas condicións. Os ladróns remexeron todo, levaron roupa e deixaron restos dos alimentos que previamente roubaran ultramarinos.